que lle custou entenderse a si mismo a vostede. Pero moito, moito. Entre persoa xurídica, cambio xurídico, fusión, Gigi evolucionaba vostede por momentos na súa intervención. Eu que son da xeración Digimon e Pokémon e Millennial tamén, non? Sabe cal foi o maior problema ao longo destas últimas semanas, señor conselleiro, e que despois na miña intervención tamén o mencionarei, é unha das razóns pola que está vostede hoxe aquí, e é que o pasado 20 de xuño, vostede facía ademais referencia na súa intervención ao comezo, que vostede estivo aquí comparecendo, pois non sabemos por que a vostede esqueceuselle comentarnos aquí a todas na sede do Poder Legislativo deste país, pois contarnos todo isto. Debe parecerlle pouco importante, pouco relevante, que podía vostede omitir esta información e 2 días despois pegar unha chamadiña de teléfono aos centros educativos, non sabemos moi ben se directamente ás familias, e informar de que pechaba. O Emilio Navascués pecha. Eu sei que lle costa recoñecelo porque é a orixe dos problemas, alén de que pechan secundaria nos outros centros de ensino. E simplemente para que non se me esqueza, porque sí que non o traigo na miña intervención, non é a efectividade, conselleiro. No caso de Emilio Navascués, por exemplo, pasan dun centro a xornada completa a unha xornada partida. Esos son problemas de conciliación da vida profesional, da vida familiar e da vida laboral. Iso non é a efectividade, nin cunha mesa, nin cunha silla, nin con parte do formigón. Elevou vostede, pero levan xa un par de semanas, elevando vostedes a neolingua ao máximo nivel, non? Eu creo que xa vivimos, ademais, longo nos últimos anos este tratamento da lingua. Os recortes non eran recortes, eran axustes porque vivíramos e vivimos, entendo, porque aínda seguen, estamos a falar dalgúns deles, por riba das nosas posibilidades. A emigración xuvenil tampouco era emigración xuvenil, era mobilidade exterior. As reformas laborais non eran unha perda de dereitos, era flexibilizar o mercado laboral. E agora os peches de centros son reorganizacións, fusións e transformacións. Que o ano que ven xa non existan é un invento das AMPAs, das organizacións sindicais e das organizacións políticas que conforman neste arco parlamentar a oposición. Eu fixen unha recomendación dun libro outro día na Comisión Cuarta. Eu traio-lles esa recomendación literaria hoxe de novo ao pleno, moi útil, creo eu, nestes tempos. A linguaxe no Terceiro Reich, de Víctor Klempeller, onde dicía: as palabras poden actuar como doses mínimas de arsénico. Un traga sen decatarse. Parecen non causar efecto algún e ao cabo dun tempo prodúcese o efecto tóxico. En este caso, o efecto é que o vindeiro mes de setembro, se o Partido Popular, se a Xunta de Galiza non recúa, non se enmenda a si propio, non escoita, en definitiva, as familias, ao conxunto da comunidade educativa, eu xa non lle pido que nos escoite a nós, o Emilio Navascués non vai volver a abrir a porta. Chámelle vostede como queira, invéntese unha palabra nova, o que queira. Non vai volver a abrir a porta. Así de duro, así de claro e así de real. Agora veña vostede aquí, retorza as palabras e acabamos de ver un exemplo elevado ao máximo nivel, todo o que queira, e intente convencernos dunha realidade que non existe, a ver quen o cree. A ver quen o cree. E vai ser difícil que acreditemos despois do que fixeron, que foi actuar con premeditación e aleivosía, iniciando, poderíamos chamarlle, polo menos desde o BNG, vostede dicía, nós facemos esta lectura, desde o BNG facemos esta outra, a segunda ofensiva no marco da súa reconversión educativa. Hoxe xa nos queda ademais moito máis claro que todo isto era unha operación planificada, que é unha decisión que se tomou hai moito tempo, aínda que ás familias, aos centros educativos e ao persoal docente se lle informou na víspera. Na víspera. Primeiro pecharon os centros de ensino que podían ir, pois, xustificando pola perda da matrícula, pola escaseza de alumnado, porque son poucos, están illados pola crise, foron fundamentalmente, tamén o lembraba vostede, escolas unitarias. E agora van vostedes por centros que contan con alumnado suficiente.
que viñan desenvolvendo a súa actividade con total normalidade e con éxito recoñecido incluso con premios para o estudantado, que contaban, ademais, con programas de recoñecido valor para as persoas con necesidades de atención específica. Agora a excusa é optimizar recursos. A reorganización, a reformulación máis neolingua para enmascarar unha nova ofensiva que pon riba da mesa con toda claridade cal é a prioridade do Partido Popular a respeito do ensino público deste país. E que hai que contextualizar. Porque as cousas non me aparece a mí unha idea un día pola mañá, érgome da cama e digo, vou pechar un centro e transformar 3. Non. Hai que contextualizar no marco doutras decisións que adoptaron vostedes. Xa non vou estenderme ás pasadas legislaturas. Non, no que levamos desta legislatura, 10 meses contados desde o mes de outubro. Porque hoxe vostede debería explicarlles ás familias do Emilio Navascués, do Monte Caxado, non sei se hai persoas tamén do Ribeiro e persoas tamén do Porriño, que mentres a elas se lles pecha o centro, disque para reformular, optimizar, fusionar, dille evolucionar como os Pokémon, vostedes comprometeron no mes de abril, 1.550 millóns de euros públicos que lle entregaron sen cortapisas na orde do mes de abril, 1.550 millóns de euros públicos de aquí a 2023, 6 anos. Aos centros privado concertados, incluídos aqueles que discriminan o alumnado por razón de sexo. Aí non hai límites, aí non hai axustes, non hai optimización de recursos, aí non hai nada, non se reorganiza nada. Explíquelles vostede agora ás familias que hai que xestionar de maneira eficiente os recursos públicos e que lles pechan a escola polo ben dos seus fillos. Pero que están vostedes completamente entregados e decididos a continuar saciando as apetencias das empresas privadas que xestionan os concertos educativos, insisto, incluídos os que segregan o alumnado por sexo. Aí non hai recortes, aí o que hai son cartos a feixes, de aquí a 2023. Que ainda non sabemos que orzamentos imos ter, pero ese compromiso xa está firmado, publicado no DOGA e parece que non hai marcha atrás. Propuxémolo e votaron en contra. Actuaron con premeditación, con alevosía e de maneira absolutamente déspota. Volveu dicilo vostede aquí hoxe, dicindo que non avisaran até a víspera do fin de curso para non causar estrés ás crianzas, Foi a perogrullada que se lle ocorreu ese día. Todo para as crianzas, pero, ollo, sin contar con elas. Non imos preguntar ás familias que lles parece, non lles imos preguntar aos cadros docentes que lles parece, nin ás organizacións sindicais, nin sequera temos a ocorrencia de comentalo aquí, como a quen non pasa a cousa dentro deste hemiciclo pasado 20 de xuño. Mas non é o estudantado que lles preocupa, conselleiro, nin está vostede aquí dando explicacións polo ben do estudantado, senón para ver cal é a maneira de poder salvar o cu ou os seus propios mobles, como prefira, o día antes, a ver se así non se movilizaban. Pois teño unha mala noticia, señor Rodríguez. Non o conseguiron e por iso hoxe había unha columna de persoas pola mañá camiñando desde As Pontes a Coruña na defensa do Monte Caxado e o Emilio Navascués, polo que sabemos a través da súa AMPA, tampouco vai parar e xa recolleu o apoio cunha acción recentemente mesmo do comercio local, como tampouco vai parar o centro do Porriño, nin as familias do Porriño, nin as familias de Ribadavia. Vostede está aquí hoxe non porque sexa o normal e o habitual que o conselleiro veña a esta Cámara a dar explicacións, cando ven a vontade propia o que vemos é que olvídaselle selectivamente dicir que vai reorganizar usando a súa neolingua o ensino público deste país. Vostede está hoxe aquí porque o trouxo a dignidade destas familias. Arrastrado, sí. E este é un exemplo de que a mobilización dá froitos, que a mobilización como a que tivemos diante da Consellería de Educación é capaz de poñer entre a espada e a parede o propio conselleiro e facelo vir a este pleno a ter que dar as explicacións que non quixo antes de publicar no Diario Oficial de Galiza o peche, a fusión, a transformación, a reorganización, a evolución dos CPIs do noso país. E a súa soberbia, eu teño que dicirlle, señor Rodríguez, non lle vai axudar a amainar o temporal.
recomendaríalle cambiar un pouco a estrategia. Tampouco as excusas baratas de que é que nos non entendemos o ben que lle vai facer ás crianzas todo isto. Se tanto ben lle ia facer ás crianzas, non sei por que se esperou até a víspera para comunicarlo ás familias. A ver que santo baixa hoxe do Santoral, preguntábame hoxe pola mañá despois do Santo Tomás do outro día, non sei, o San Benitiño, comentaban antes pola mañá que era o día, a ver si o San Benitiño lle axuda a vostede en algo. Ocultoulle información a este Parlamento na súa última comparecencia. Non lle acordou a vostede que quizáis estaba ben dicir que ían pechar centros de ensino e recortar noutros cando veu aquí no último pleno. Ocultoulle información ás familias, ás AMPAs, ás organizacións sindicais, ao profesorado. Se queremos a versión dos seus, ocultoulle información até as portavocías municipais do seu partido, aos gobernos locais, ás xefaturas territoriais como a do Ourense, que se reunía co cadro docente ese mesmo día pola mañá e tampouco lles dixo nada. Ou pensa que cremos que tomaron a decisión no último momento? E aínda lle parece que exaxeramos cando pedimos a súa demisión. Se tivera un pouco de vergoña, xa remato, marcharía vostede, non habería nin que pedirllo. Gracias, señora Rodil. Non se pode aplaudir, por favor. Non se pode aplaudir desde a tribuna. Non se pode aplaudir, por favor. Non, se pode respirar, pero hai unhas normas. Creo que estou eu transmitíndolle que eu encantado de que estén aquí, pero, por favor, pídolle que colaboren tamén. Creo que... Bon día de novo. Eu pregúntome, vostede oíuse? É dicir, está recoñecendo que crearon un problema onde non o había. Por unha única razón, que é reducir custes. Aforrar na pública, e insisto, para entregarlle de aquí a 2023 1.550 millóns de euros públicos á concertada. Aforro. Aforro, aforro e aforro sempre no mesmo lado da balanza. Sempre no mesmo lado da balanza. Eu non sei por que vos mobilizades. Non sei de que vos queixades, que vai todo estupendamente. Deberíamos estar facendo unha festa todas aquí, es que non os enteráis. Nada, nada. Aquí os únicos que non nos enteramos de nada somos as nais, os pais, o profesorado, as organizacións sindicais. Aquí non nos enteramos de nada, non nos enteramos de nada, nin sequera pobres, hasta os edís do Partido Popular nas Pontes tampouco se enteran de nada, o señor Crespo tampouco se entera de nada. No seu concello, señor Fernández Gil, que é portavoz municipal do Partido Popular en Ribadavia, tampouco, que aquí nada, non nos enteramos de nada. Aquí o único que se entera é este señor que, home, pois hoxe tivo a ben vir explicarnos que si, ao final, si pasou polo aro e dixo que pecha o Emilio Navascués. Agora si, primeiro, si colle vostede, pode revisar as notas de prensa da Xunta de Galiza, primeiro non pechaba ningún, agora hoxe xa saímos daqui polo menos con que o centro de ensino de Emilio Navascués en Outes, ese sí pecha. Eu ao señor Fernández Gil voulle dedicar medio minuto, pero ese papelón tiño o conselleiro, papelón o que ten vostede. O que ten vostede, que vai ser quen vai dar a cara en Ribadavia, igual que o señor López Crespo vai ter que ser quen dea a cara en Outes. Aquí estamos todos absolutamente equivocados, menos vostedes, porque vostedes teñen 41 escanos, e os 41 escanos dan para todo. Vostedes teñen a teima, e isto vai dirixido aos dous, ao señor conselleiro e ao señor portavoz do Partido Popular, teñen a teima de confundir a maioría absoluta con maiorías absolutistas. Vostedes collen e pensan que por ter a maioría absoluta poden facer e desfacer o seu antollo. Miren, o electorado do Partido Popular, estou segura, os votantes do Partido Popular non os votan para pechar o Emilio Navascués en Outes, para recortar aulas e unidades no Monte Caxado, para facer o mismo no Porriño e para facer o mismo en Ribadavia. É que voto a mau no lume, que vostedes cando foron en campaña electoral hai 10 meses, a ninguén se lle ocorreu dicir que ían, en base a criterios demográficos e xeográficos, ían pecharlle a escola. Verdade que a ninguén se lle ocorreu dicir iso, basta porque, claro, se entraban pola porta e dicían aquelo, igual o resultado era outro. Eu volvo dicirlles o mismo.
Nós non estamos equivocadas porque somos agora mesmo aquí a voz de quen ten que estar aí arriba e non pode dicir nada. Pero as mobilizacións, as manifestacións, nin as empezou a oposición nin as organizacións sindicais, foron as AMPAs. As AMPAs, que se enteraron na víspera de ter que recoller as fillas e os fillos para leválos para as casas nas vacacións de verán, que ao día seguinte, en setembro, cando abrise ou iniciase o curso académico 2017-2018, non ían poder volver ao centro de ensino habitual, que, insistimos, ten matrícula suficiente. No caso do Emilio Navascués vai ter máis alumnado, ou tería máis alumnado, do que no presente curso, que funcionaba con total normalidade, que se lle deron no concurso de traslados praza, nada, uns meses antes. Pero mentimos e inventámonos cousas. E somos exaxeradas e non sei cantas, de verdade, cantas trapalladas, porque xa non se me ocorre outra palabra, cantas trapalladas máis. Eu remato polo que lle dixen na miña primeira intervención, señor Rodríguez, cambie de actitude, cese nesa soberbia e nesa prepotencia, porque se está vostede aquí non é porque esteñan acostumados a pasar a dar explicacións, porque non dan ningunha, e para mostro o botón da comparecencia do 20 de xuño. Se vostede está aquí foi pola presión e a mobilización social que o trouxeron arrastrado a dar as explicacións que aínda estamos agardando para ver se aclaran ese mare magnum da neolingua e do uso perverso absolutamente da linguaxe. Eu remato dicíndolle unha cousa, non sei se llo dixo alguén, pero non está vostede no seu mellor momento político. Ten aínda unha última oportunidade, polo menos para intentar convencer a esas persoas da que hai algunha razón lóxica, obxectiva, de pechar esas escolas. Porque non as hai. Non as hai. Non hai ningún criterio poboacional porque teñen matrícula suficiente, porque funcionaban con normalidade, porque teñen programas de recoñecido prestixio. O que estamos diante dunha nova ofensiva. Primeiro foise a polos que tiñan unha matrícula que mermaba e agora xa directamente ábrese a porta para calquera. Con nós con iso non conten. Gracias, señora Rodríguez.